se escribían en panfletos e paredes, libros prohibidos que circulaban na clandestinidade, folgas como a do 72 que fixeron abanear a ditadura, a dignidade de quen sufriu a derrota na guerra. E agora momento de música, e Samuel Diz vai nos deleitar cun traballo moi persoal.
Muchísimas gracias. En primer lugar, no sé si falando por este micro todas as persoas poden oírme. É un privilexio poder estar aquí e dende aquí poder agradecer o traballo de tantas e tantas persoas que ao longo de tantos anos construen a nosa memoria e nós, as xeracións máis novas, temos que ter esa responsabilidade de continuar construindo, de continuar alimentando ese recordo, ese respeto. E traballando na memoria histórica no meu día a día como concertista e como investigador de toda esa música esquecida, silenciada, na recuperación desa música original, de todo ese período desas persoas que estamos homenaxeando, ese período artístico chamado Idade de Plata, ou esa música, ese legado cultural do exilio republicano. Hoxe comezar con estas melodías tan populares, melodías que cada unha desas persoas e cada un de vos podendes tatarear, nunca mellor dito, en esta guitarra moi simbólica que é a copia dunha guitarra do ano 1906, unha guitarra construída en Granada e que pertencera a Federico García Lorca, así que como ser universal neste lugar creo que el poder representar tantas e tantas nomes e persoas anónimas. E dentro desas persoas anónimas quería lembrar hoxe a dúas persoas das que non sei prácticamente nada, pero intuo que foron moi importantes. Eran dous contrabandistas xordos do que en algunhas cartas lin que axudaban a pasar persoas no río Miño á altura de Tui. Unha desas persoas foi Joaquín Díez Canedo, unha familia emblemática da cultura en ámbito literario. Joaquín, con 23 anos, no ano 1940, pasou no mes de agosto o río gracias á axuda destes dous contrabandistas xordos dentro dunha caixa de galletas. Recientemente, coa súa familia, coas súas fillas, en Cidade de México, fai 2 semanas, ceando con elas, Aurora, María, e co marido de María, Javier del Cueto, parecía que todo estaba escrito para ese encontro e para hoxe estar aquí, xa que a lembranza de Javier del Cueto de Galicia era vir os cursos, as estancias, as residencias do Laboratorio de Formas de Sargadelos e ter como mestre nese curso, que non sei onde está agora mesmo, non sei onde está, pero ter como mestre a Silverio Rivas neses cursos. Así que fai 2 semanas en México estábamos falando de vostede e hoxe poder estar aquí con esta historia toda, non? Unha persoa que no ano 1940 cruza, sálvase cruzando o Miño e o seu familiar que acabe falando, sen sabelo, que acabemos nesta conversa, parecía como todo que a historia é moi caprichosa ás veces, non? Bonita tamén dá esas redicias. E quería compartir agora unha partitura escrita no ano 1948 en Ocaña por Daniel Fortea, Balada de la cárcel.
Moitísimas grazas. A música nas cárceres franquistas foron unha vía de escapatoria para moitísimas persoas. É un ámbito, aínda estamos nas primeiras sementes de traballo, de investigación, de reconstruir toda esa música nas cárceres franquistas. Para terminar, quería dar de novo as grazas a todas as persoas que fixeron isto posible, especialmente aos profesores e as profesoras. Moitas desas persoas espeluznantemente asesinadas eran mestres, eran mestras. Entre todos eses nomes, quería hoxe dar as gracias a Bieito Alonso. El foi o meu profesor de historia. Non sei onde está Bieito, non nos vemos. El foi o meu profesor de historia contemporánea de España. Con el aprendí todos estes capítulos e pasadas os anos, pasadas varias décadas, sinto que el foi unha figura importantísima para min e a día de hoxe pois vivir rodeado de toda esta época reconstruindo este ámbito. Así que gracias, Bieito, de corazón, por todas esas clases. Comentaba que este era a reproducción dun instrumento do ano 1906. Hai un instrumento que nunca poderemos reproducir. Foi un piano que foi incautado no ano 1936, no verán do 36, na rúa Martínez Padín, número 4. Ali vivía a familia Piña, farmacia Piña, e ese piano era de Dolores Pastora Piña, coñecida pola súa familia, coñecida por veciños e veciñas como Lolita. Pastora casaba nun día como a de hoxe, do ano 36, e ao regresar da súa lúa de mel atopouse que o seu piano fora incautado. Despois, ese piano estivo no Teatro Principal, aquí en Tui, e no ano 41, a finais do ano 41, nun suicio na Coruña, conseguiu recuperar o piano despois de justificar que ese piano era dela. E cando lle devolveron ese piano que estaba no Teatro Principal, devolveron o piano completamente roto. Unha muller sen piano, pero a súa familia, o seu neto e a súa neta, cando lles preguntas que é o primeiro que lembran da súa avoa, era como cantaba. Así que esa muller sen piano, pero que quedou coa súa voz, gracias Ángela, gracias Carlos, por la vosa axuda na reconstrucción da vosa historia familiar, da vosa avoa de Lolita. E quería rematar cunha peza escrita por outra muller, compositora exiliada en México, Rosita García Scott, unha das pianistas máis destacadas desa xeración e que en México convertiuse en galerista de arte. Así que vou rematar con esta peza escrita no ano 1933. Moitísimas gracias.
Ben, damoslle as grazas a Samuel. Estamos nesta Alameda, lugar frecuente de fusilamentos, tamén para lembrar que, aínda que na nosa terra non houbo guerra, iso non significou que houbera paz. Houbo represión e persecución por parte do franquismo, e despois da guerra do 36 non veu a paz senón a ditadura. Creemos que non hai que esquecer que nunca foron procesados e depurados policías, torturadores e xuíces cómplices da violencia, do terror do réxime. As mortes na rúa por disparos da policía ou de grupos fascistas en manifestacións nunca foron investigadas. As mortes na cadea ou de malleiras nas comisarías, a represión cotiá, a persecución ao maxisterio republicano, a represión da lingua galega, a historia sagrada que sustituíu ao estudo das ciencias, a consigna repetida de que hai que resignarse, que non pode ser de outra maneira a realidade, que non temos preparación para a democracia, que hai que limitarse a seguir as ordes, que hai que obedecer, as familias das persoas represaliadas sinaladas, o temor ao rexistro, a delación, a detención, ao control absoluto. A persecución e o desprecio da homosexualidade. O prazer era un pecado. A opresión e a marxinación da muller. Ninguna muller podía viaxar sin o permiso do marido. Ninguna muller casada podía abrir unha conta nun banco. O machismo feito lei. Os despedimentos do mundo laboral, a escola chea de terror, as películas, as obras de teatro, as cancións, os libros que sufriron censura ou prohibición, os libros queimados en fogueiras públicas, estaban perseguidos ata os bicos en lugar público. O corpo tiña que estar sempre oculto. O exilio, que obrigou a cambiar o lugar de residencia, abandonar a terra, buscar un lugar novo onde vivir. Este ano fixo 50 do asesinato de Salvador Puig Antich, executado co abarallante e terrorífico Garrote Vil. O ano que ven fará tamén 50 do asesinato pola policía de Moncho Reboiras. E o 27 de setembro conmemoremos tamén 50 anos dos derradeiros fusilamentos de Franco, cando asesinaron a Chiqui, Otaegui, García Sanz e os galegos Xosé Humberto Baena e Xosé Luís Sánchez Bravo. Tempo agora de Xosé María Álvarez Cácamo, que nos vai brindar as súas verbas. Boa tarde. O meu agradecimento e o meu aplauso á Comisión Cidadán pola memoria histórica e a Silverio Rivas, tamén o meu aplauso polo seu magnífico traballo día a día e ano tras ano, pero sobre todo especialmente hoxe por ese monumento que efectivamente aos descendentes, aos herdeiros dos asasinados e represaliados polo fascismo de 1936 sérvenos non só para evocar as súas vidas, senón para evocar o momento, o instante terrible, o instante tráxico da súa morte por asesinato. Vou ler fragmentos dun poema un pouco longo, por iso seleccionei algunhas partes do mesmo. Onde os desaparecidos entre as paredes do inverno, os nenos que se perderon no azar dun cambio de agullas, a rosa branca dos ollos dinamitados de espanto, o pranto extremo das nais de xullo o 36, quen garda o molde en lama dos corpos dos paseados, o fogo electrizado da despedida en alba, o latexar do pulso dos que agardan sentencia, a tralla dos disparos esgazando a mañá, onde a gasa de fume que delatou a Blaine, a luz con que marchou Camilo Díaz Baliño, o pozo da razón, onde caeu ingrávida Antonia Pardo Méndez, en alerta de agoiros, onde ecoa o derradeiro estralo do sangue de Alexandre contra o cristal do día 17 de agosto, onde a memoria xusta, a obriga transparente de gravar cunha brasa de alcatrán os nomes e apelidos de paseantes, verdugos, militares, delatores, fascistas, fiscais e falanxistas, señoritos da noite, corvos do amañecer. Francisco Rodríguez, alcumado o rabioso.
Fernando Lago Búa, Víctor Lisky Ben, Manolo Sanjurjo, Pablo Bugarín, Benito de Haro, Rivero de Aguilar, José Peñarredonda, José Tabeirón, Monseñor Reixiño, Paulino Lago Roch, Martín Barbadillo, José Viador, Pita Lasante, Panchito Leal, González Zaera, Antonio Rosón, Manuel Díaz Vilela, Luis Rosón, José Vilafano, Pascual Pérez Rosón, Padre Nieto, Manuel Pérez Rosón, Pancho Herbada, Fermín Pérez Rosón. A nómina macabra treme escrita nas pizarras subterráneas da noite. Non haxa esquecemento. Bruno Steiger, José María Masó. Memoria das travesías por onde marchou berrando perforada de lóstregos de espanto a muller de Enrique Jasso. Mataron o teu home no alto da sobrada, mexaron por enriba do cadáver e pintaron as mans co sangue propio. Ela correu e correu como egua estarrecida, sen poder saír das rúas que apreixaban o seu corpo. Tiña 22 anos, a muller de Enrique Jasso. Foi ao paredón co cabelo todo branco, en 2 días, en agosto do 36, co cabelo todo branco. As cartas que deixaron: estarei sempre en vos como che prometín, que non sintan vergoña da miña morte os fillos, non haxa esquecemento para os meus asasinos. As palabras soñadas contra os muros do ar, a defensa imposible fronte á lei do exterminio. Se o tribunal entende que o meu amor á terra é razón suficiente para quitarme a vida, morrerei por Galiza. A sentencia inequívoca, o programa da morte, cardo de lume azul, a historia edificada sobre a cinza dos cráneos. Lume negro de chumbo perseguiu en vertixe de sangue Ángel Casal, a presa inerte en terras de Padrón. Bulto de sombra rota a contraluz o corpo de Picallo, vidro e pó. Na Concheira, por Rande, Alto do Mar, Lustres Rivas, tributo o Trebón. Roberto Blanco Torres, sen perfil, en Entrimo, ancorado no solpor. Xoan Carballeira en Albas en final, 17 de abril, escuro sol. Na Caeira, Alexandre foi sentir as derradeiras lámpadas e a man de Amalia a despedilo cun rumor. Con eles vai Galicia, e vamos nós, noite adentro, un amor que ficaba sen voz. Doctor Darío Álvarez Limeses, 58 anos, veciño desta vila, a 16 de outubro, veciño desta vila, na cidade de Tui, a 16 de outubro, outorga testamento. Aos 6 fillos encarga que cuiden moito a nai, que vai tranquilo a morte que con serenidade acepta. Pede a todos que nas tribulacións do mundo e máis na dor que a vida vai traer, teñan moita paciencia. Así mesmo asegura que mentres isto dicta, está a sentir un grande consolo. Nesta hora pensa na súa muller, Dona María Blázquez, e tamén nos seus fillos con máis amor que nunca, e non quere que choren. En Tui, 30 de outubro, dilixencia acredita execución. Alejo, Manuel, Julio, Darío, Serafín e José, ás 6:45, pasados polas armas, na esplanada que existe por detrás do edificio destinado a instituto. En un pequeno sobre azul, a derradeira carta de Darío. Soy dichoso. Van a terminar mis penas. Unha carta, unha petaca con tabaco, varios libriños de papel de fumar. Moitas gracias a Xosé María Álvarez Cáquemo.
Despois de tanta represión, logo de tantos anos de ditadura, aquí estamos. Aquí seguimos quen pensamos de xeito similar a quen sufriron os feitos como os que hoxe conmemoramos, quen sentimos o alcume de rojas e rojos. Era verdade, non enterraron cadáveres, enterraron semente. Destruir é máis doado que construir. Unha casa faise meses, derrúbase en minutos. Un mural tarda 4 ou 5 horas en facerse, destrúese en 10 segundos. Atentaron contra o monumento de Tebra, dedicado ás vítimas ali asesinadas, e contra o mural de Xosé Cardoso en San Miguel de Tabagón, no Rosal. Repusémolos. Seguimos adiante. Nunca nos van calar. Como tamén non vai calar María Reimóndez, coa súa chega comprometida. Boa tarde. Quero darvos as grazas pola xenerosidade na que non vos podo ver, porque está o sol aí xusto na liña, pola xenerosidade de convidarme a estar con vos. Preparei un pequeno texto que se chama Tempos de verán, ou no meu dialecto lugués, Tempos de brao. Aproxímase o mes de xullo. Estamos en tempo de brao. No relato da modernidade que se nos vendeu dende o desarrollismo franquista, esta época, cambio climático mediante, na que a xente maioritariamente pensa en ir á praia, en tomar o sol, en coller vacacións. É a época dos anuncios da Xunta para atraer turistas, nos que non se ven os eólicos, nin as minicentrais, nin as minas, nin os incendios, nin a carencia de transporte público, nin o prezo dos alimentos, nin a seca, nin as persoas migrantes, nin os asasinatos de mulleres. Na outra cara desa historia, como moito, o relato da xente que pensa en coller un traballo estacional mal pago e reducir así as estatísticas do paro. O brao é, sen dúbida, a estación máis idealizada de todo o ano, aquela que semella incitar máis o recordo, a que esperta o fantasma da morriña, esa suposta característica galega tan imposta dende fora como desactivante. Tamén era brao o 18 de xullo de 1936. Durante toda a miña infancia, no meu Lugo natal, esta data era o intrigante nome dunha rúa moi longa que hoxe, por fortuna, volve chamarse o Camiño Real. Foi esta unha rúa que percorrín moitos braos, como seguramente hoxe se percorren outras, sen saber nada da súa historia, nun relato de nomes baleirados de contido nos que buscou silenciarse a barbarie da historia colectiva. Tiveron que pasar algúns anos para topar os selos, os fíos dos que tirar. Foron fíos sempre de inverno, de conversas coa miña avoa de Becerrea na cociña, da memoria dos corpos tirados nas gabias, dos fuxidos os que levar comida no monte, da transformación absoluta da vida, da vivencia dun horror que instalou o medo e a aparente sumisión. Tamén, por enriba de todo, o silencio que empeza polo silencio da propia lingua galega, pois o primeiro xeito de perder a memoria é rexeitar a lingua na que esta se construe. O horror público do brao só colleu sentido para min no privado dos invernos. E seguramente por iso, compre que a dor, a dignidade e a resistencia do privado saian ao público. Cambiar os nomes das rúas, retirar uns símbolos para crearmos outros novos como este que hoxe celebramos, convértese nun acto de xustiza para todas as estacións. Este é un feito que cobra máis forza a medida que nos imos afastando no tempo, a medida que imos perdendo a memoria viva, as voces das persoas que puideron falar en primeira persoa do acontecido. Porque por debaixo das imaxes idílicas de calquera brao, desa pátina pegañenta e morna de morriña doutros tempos, a realidade na que vivimos vaise configurando nun caldo mesto engordado co grumo do silencio creado. Cando tentan convencernos da alegría de tempos pasados, na que volvemos a escoitar atónitas as referencias positivas a un golpe de Estado e a unha dictadura militar de fondo fundamentalismo relixioso, eu miro ao redor para observar cal é a realidade do tempo presente. E o que vexo é o seguinte. Neste brao de Sol e Praia de 2024, a guerra, a fame, o xenocidio atravesan o planeta dende Gaza a Haití. As ameazas ambientais, como nos lembra a plataforma Ulloa Viva que mañá nos convoca a Compostela para rodear a Xunta en contra de Altri, son, aquí e xalundes, cada día máis imperantes. E, sobre todo, o espectro do fascismo percorre o mundo en xeral e Europa en particular sobre fortes pernas. A diferenza do brao do 36, hoxe deberíamos saber de xeito certeiro as consecuencias. Cando a memoria individual non se insire na colectiva,
cando permitimos que a morriña desfaga en solpores e fotos o acto político de entender o pasado dende a xustiza, non debe sorprendernos o resultado no presente. E a construción da memoria colectiva, neste case 50 aniversario da morte do ditador, parece precisamente que foi un traballo sometido a un perpetuo período vacacional, pois non se transmite nas escolas, porque resiste no silencio dos fogares, porque se embaza, porque se transforma en noxo odioso nos fascistas que dende as institucións públicas e os medios volven tomar a palabra. É na distracción permanente onde nos queren. Eventos como este e a resistencia das asociacións da memoria histórica son actos de fonda rebeldía neste contexto. Neste brao de praia e sol, de vacacións, de despreocupación, a nosa memoria política colectiva ten que valer para crear a solidaridade con quen está agora nas maus máis férreas do aparato militar. A nosa memoria colectiva ten tamén que valer para lembrar que quen tivo que marchar non o fixo por gusto, igual que as persoas que chegan ás fronteiras europeas e as nosas comunidades con outras linguas, peles, crenzas, experiencias e fendas. A nosa memoria colectiva ten que valer para que non se dea un paso atrás nos dereitos que con tanto traballo adquirimos as mulleres, que seguimos en poder vivir unha vida en paz, sen acoso, sen violencia. A nosa memoria colectiva ten que valer para non esquecer a dor que aínda hoxe vivimos as persoas LGBTQ, pois foi tamén un bravo de 2021 cando se produciu o asasinato homófobo de Samuel Luís na Coruña. O noso relato colectivo ten que recuperar o brao a través da lingua para a seitura, a praia para o traballo da pesca e do marisqueo, as maus das mulleres que non descansan. Porque o traballo da memoria tampouco ten descanso, non colle vacacións, non vive en fotos nin en verbenas. Exixe de nós que sexamos a memoria que lembra, mas tamén as maus que traballan, como traballaron as costureiras que fixeron as bandeiras galegas e republicanas, as mulleres que alimentaron os presos de tantos campos de concentración, as que sobreviviron á violencia sexual, as que se apoiaron e as que relataron. Exixe que sigamos sendo maus como as súas, que se acharon sen descanso, mesmo cando a terra semella seca. Fronte a quen quere vendernos que o éxito e a aspiración é falar castelán, ter cartos, quedar por riba de outras persoas, desprezar a diversidade, elas deben ser as nosas referentes, o seu e o noso legado. As súas son as vidas que nos lembran que a xustiza nunca é pasatempo, ni moito menos cousa do pasado. Que na pugna polos dereitos das persoas, fronte á represión e a dominación, non podemos, na súa memoria, desfalecer. Porque máis que nunca en época estival, compre mirar o ceo e ventar o incendio, cando aínda somos quen de extinguilo. Porque mentres un mínimo ferrado siga ardendo, todas estaremos en perigo. Por iso é tempo de que todas e cada unha das persoas que aquí estamos refresquemos coa auga da memoria a nosa terra, para deter a estación que queren impornos de Hermoseco. Grazas. Moitas grazas, María. A represión franquista resúmese co contido de 2 cartas de despedida na véspera de ser fusilados. Da carta de Alexandre Bóveda, asasinado o 17 de agosto de 1936, recollemos estas palabras. Eu, Almiña, estarei sempre con vos, como cho prometín. Faltan uns minutos e teño valor. Por vos, pola terra, por todos. Vou tranquilo. Adeus, vidiña. E a de Xosé Humberto Baena, asesinado o 27 de setembro de 1975, dicía: papá, mamá, executarame mañá de mañá. Quero darvos ánimos. Pensade que eu morro, pero que a vida segue. Cando me fusilen mañá pedirei que non me tapen os ollos para ver a morte de fronte. Sinto ter que deixarvos. Sinto por vos, que sodes vellos, e sei que me queredes moito, como eu vos quero. Non por min. Pero tendes que consolarvos, pensando que tendes moitos fillos, que todo o pobo é o voso fillo. Polo menos eu así vos lo pido. As 2 cartas cunha mensaxe de esperanza na loita colectiva. Non puido achegarse hoxe, pero manda un texto Xosé Viale Moutiño, unha persoa imprescindible no acollemento do exilio galego a raíz do asesinato de Moncho Reboiras en 1975, quen estivo aí 25 anos aquí mesmo. Vai lelo Merchi Prieto.
Moitísimas grazas, Moncho, e a toda a comisión. Xeralmente eu subo a un palco para facer bailar a xente, para un ben común tamén, pero neste momento espero representar ben a Viale Moutiño. Imaginadevos do outro lado do Miño, vale? Prezados camaradas e amigos, há moitos anos, talvez máis de medio século, convivo solidariamente con os vosos anseios de unha Galiza ceibe e socialista. Con o 25 de abril de 1974, cando un golpe militar libertador logramos realizar unha revolución, acabando con as guerras colonialistas, con a censura, con a policía fascista, conquistando as liberdades fundamentais que ficaran consignadas na nosa Constituición. Neses momentos, para nós decisivos, non esquecemos os nosos camaradas do outro lado do Miño, os nosos caros irmáns galegos. E assim, como a seu tempo encontramos refuxio deste lado do Miño, abrimos os brazos para acollermos os que eran perseguidos pelo franquismo. Quantos refuxiados galegos antifascistas tiveran lugar seguro e posibilidade de continuar a luta Portugal adentro? A emisora da Liberdade, ou então Radio Clube Portugués, teve então unha emisión regular de un programa en galego. E na Universidade do Porto, a cultura galega teve un curso de divulgación, constituíndose deste modo 2 excelentes postos de combate. Entretanto, con a colaboración da Comisión de Apoio aos Refugiados Antifascistas, os perseguidos militantes galegos encontraban apoio seguro no norte portugués. Valerá a pena contarvos como curiosa anécdota o facto de termos feito unha exposición de libros galegos na Facultade de Letras do Porto e agendamos 4 ou 5 conferencias de intelectuais galegos que logo se prontificaran a correr os riscos colaborando. Porén, foi esbarrada a saída do Estado español. No entanto, resolvemos o problema cumprindo o programa porque recebemos os textos das conferencias e eu tive a ocasión de as ler perante unha asistencia interesada. No Porto traballamos, galegos e portugueses, na produción de textos policopiados que eran máis unha carga de propaganda política. No extinto Jornal República de Lisboa apareceran prosas e poemas de autores galegos. Recordo ben cando há 25 anos noticiei nesta mesma tribuna, por ocasión da inauguración desta bela peza de arte de civismo de Silverio Rivas, enumerei os nomes de algúns portugueses que, emigrados na Galiza, cando do estourar da Guerra Civil non tiveran dúbidas en solidarizarse con a Galiza e por iso foran fusilados pelo fascismo. Aquí, en terra galega, collí amizades, amigos de grandes cualidades. Deixenme dicer os nomes de algúns, como os meus queridos Méndez Ferrín, Manuel María, Bernardino Graña, Xesús Alonso Montero, Beiras, Xosé María Álvarez Blázquez, o Pepe e o Alfonso Cácamo, Darío Xoán Cabana, Margarita Ledo, Marga Doval, Xela Arias, Isaac Díaz Pardo, Luísa Villalta, Picho Suárez e a súa xente do Festival da Poesía do Condado, en Salvaterra. Hai cuantos máis. E hoxe, a pesar do peso da idade, aquí están as palabras con que vos quero abrazar e dizer que aínda há deste lado do Miño quen sinta unha amizade profunda pelo povo galego, aquí tão ben representado por todos vós. Viva a Irmandade Galega Portuguesa! Viva Portugal! Viva Galiza, a Galiza que será unha república libre e socialista. Moitas grazas, moito obrigada. Grazas, Merchi. Queremos agradecer a todas as persoas que viñestes de tantos recantos do país. Queremos saudar a presenza neste acto de familiares, amigas e amigos de Xosé Humberto Baena, de Xosé Luís Sánchez Bravo e de Moncho Reboiras, as últimas víctimas mortais galegas do franquismo. Tamén a familiares das persoas represaliadas no Baixo Miño, unha comarca especialmente reprimida.
A Comisión pola Verdade do 36 non era anónima. Estaba formada por Mario Rodríguez, Lito Oliveira, Xulia Suárez, que vivirán sempre na nosa memoria, e por Antonio Lastres, Esther Casal, Bieito Alonso, Xosé Manuel Méndez e Moncho Leal. Fomos quen de traballar de xeito colectivo, respetando as características persoais. Éramos de distintas organizacións políticas ou de distintas tendencias de esquerda, pero soubemos empregar a intersección, estar en unión polo que nos une. Traballamos moito, pero tamén gozamos ben. Tiñamos xuntanzas que se prolongaban nunha adega amiga, coa compaña de Xosé Luis de Dios, que tamén lembraremos sempre, e de Conchi Casteleiro, Sara López, Clara Pousa, Odil Mansuy, Silverio Rivas, Toya Suárez, Carmen Soria, Natalia Jorge, Carlos Alonso ou Paula Barros. Agora unha voz que non falta nos festivais solidarios, Francisco Álvarez, Coqui. Boas tardes a todos e a todas. Quero dar as gracias a todos vos por estar aquí, por decir presentes aquí, a Comisión da Memoria Histórica, a Silverio Rivas e toda a xente que aporta sempre un granciño de area que é tan necesario sempre, non? Resulta surrealista que tantos anos despois da morte do ditador estemos aínda en estas circunstancias, non? Por qué? Despois de tantos anos que nos enchemos de tanta democracia, non? Ides dicirme que estou tolo, pero eu vou dicirvos que Franco está vivo. E Franco está vivo nos feitos que ocurren cada día en distintas partes do Estado español. E temos que ter moito cuidado, ou senón teremos que dicir aquilo que dixo aquel Martín, creo que non Molière, que dixo que cando viñeron polos comunistas non se preocupou porque el non era comunista. Cando viñeron por os socialdemócratas tampouco lles preocupou porque el non era socialdemócrata. E para non facer máis largo, cando viñeron por el non había ninguén que o defendera. Eu creo que como sociedade temos que estar atentos porque hai unha nube que está matando esa pomba da paz. O poema que vou a ler, Tempo da Memoria, é un poema escrito na dor, na homenaxe e na memoria das familias máis cercanas da Guarda, por exemplo, da familia Noia, da Domínguez Pacheco, da memoria de Isaura, con tantas veces falei con ela en Figueiró, de Josefa Segret, das mulleres, desas mozas no mellor da súa vida, rapadas e paseadas de Forcadela, e outras moitas tantas persoas anónimas que están no meu corazón no momento de escribir este poema que se titula Tempo da Memoria. O meu corazón é hoxe un puño aberto, onde aniña a lembranza da historia. É tamén unha fronte no deserto, onde nace unha flor feita a memoria. Hai España, folclórica terra, onde habita a razón da sin razón. Aínda sotana condena e berra, e moitos soñan con fusilar no paredón. Nesta hora que penso no pasado, florece no meu peito a vosa semente, e sinto o voso corpo como a terra o arado, onde florece a vosa voz en toda a nosa xente. Faremos das vosas cinzas unha bandeira que voe polos teitos da verdade, onde a liberdade que enterrou a xenreira esperte nunha turuxo dunha soa vontade. Faremos das rúas primaveiras, ergueremos unha canción a vosa voz, porémoslles asas silandeiras
para que non exista o asesinato atroz. Será o encontro do corpo amado, inda en cinza, lembranza que condena. Serán os beizos, un páxaro preñado, que abra o peito e rompa esa cadea. Serán os fillos, netos, compañeiros, que abracen o silencio nesta aurora. Seremos tantos que seremos milleiros, que abra a historia nesta nova hora. Que non quede un corpo abandonado, que sexa a xustiza unha fogueira, onde se abra un sulco en cada balado e se erga a memoria da clase obreira. Que non quede a esquecemento o asesinato, que a historia coñeza o nome dos Atilas, que a golpe de fusil e garabato arruinaron a dignidade das nosas vilas. Escribo con dor e rabia e pranto este cantar que sae das cunetas. Hoxe sempre a memoria canto nun Cristo redimido das saetas. Moitísimas grazas. Moitas gracias, Coqui. Para rematar, antes de darlle paso a palabra a Elena, presidenta da Comisión de Memoria Histórica e ofrenda floral, queremos decir ben alto, antes de despedir o acto, pola nosa parte, unha verdade histórica, tan real como unha ecuación ou unha operación matemática. O pobo é quen máis ordena. O pobo unido xamais será vencido. Viva a memoria histórica e democrática. Queremos cambiar as consignas fascistas. Queremos cambiar as consignas fascistas dese movimento que ia para atrás por mensaxes liberadoras que avanza coa historia, onde dicían «Viva la muerte!» Nos dicimos «Viva a vida!» Cando berraban «Muera la inteligencia!» Proclamámonos «Viva a inteligencia!» Saudaban con «Arriba!» Nos completamos «Arriba as pobres do mundo!» Nunca máis franquismo. Fascismo nunca máis. Rematamos coa intervención da presidenta da Comisión de Memoria Histórica do Baixo Miño, o Condado e a Louriña, Elena Pousa. Logo, a ofrenda floral e a interpretación do himno galego por Nadia Vázquez Martínez. Sí, boa tarde a todas e a todos. Correspóndeme a min falar en nome da Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, o Condado e a Louriña, que foi a encargada de organizar a exposición A Nosa Memoria Silenciada e este acto hoxe aquí en colaboración co Concello de Tui. Este é un acto para lembrarmos o importantísimo traballo da asociación denominada Pola Verdade o 36, que xa hai 25 anos fixo a proposta para erguer o monumento en Tui en honra das vítimas da represión e algúns deles, como xa foi mencionado en distintas intervencións, están aquí neste acto. Moitas grazas a todos vostedes por asistir e moitísimas gracias a todas as persoas que de algún xeito axudaron a que pudésemos levar adiante estes actos. E, en especial, quero dar as gracias a Silverio Rivas porque se non fose por el que fixo esta fermosa escultura que nos invita a recordar, a reflexionar sobre todo o que aconteceu, pois moita xente pasaría por esta alameda e non se daría de conta do terrible lugar que foi aquí para moitas persoas. Entón, para resumir, o único que quero é decir que imos acabar este acto, pois agora, despois de 25 anos, pois nesta zona seguimos outras persoas a traballar, tamén recollemos o testemunho da memoria histórica, outras asociacións, e hoxe no que se di, ou no que sería o Partido Judicial de Tui, continuamos a traballar arreo na busca da verdade para facer xustiza e reparación, levada libre en Tui, a Comisión pola Recuperación da Memoria do campo de concentración de Camposancos e a Fosa das Estás na Guarda, e nós, a Comisión do Baixo Miño, o Condado e a Louriña, intentando, bueno, pois que todo o que fagamos pois teña pois bastante divulgación, facemos homenaxes ás vítimas da guerra, do franquismo, da transición, tentando pois ser fiéis ao lema que nos une, que é verdade, xustiza e reparación,
estamos comprometidos coa transmisión á xente nova para que tomen o relevo e o legado non se perda. Agora imos acabar o acto coa ofrenda floral aí no monumento, polo tanto teremos que achegarnos un pouco a ese lugar. Non quero ser eu a que leve o ramo, acompañarame o alcalde, pero eu gustaríame que fose algún representante das familias dos distintos concellos nos que nos traballamos. Entón, sei que está aquí Darina, que será a quen represente un pouco a unha das familias máis representadas na Guarda, a Domínguez Pacheco, e tamén está Pablo Noia para representar a esas. De Tomiño, pois está a familia, parte da familia do carabineiro Laureano Doniz, de Tui, Manuel Fernández, representando un pouco que significou a represión en Tui. Do Porriño, pois estaba Raúl, pero marchou, entón non temos, eu polo menos aquí non vexo a ninguén. Estamos intentando, bueno, pois que entre todos levemos flores, se alguén, pois algún familiar quere achegarse, aínda quedan aí algunhas rosas para poder colocar no monumento. Unha vez que fagamos a ofrenda floral, tocaremos o himno e daremos por finalizado o acto. Moitísimas gracias a todos pola vosa presenza.